José Antonio Dono estaba hoxe satisfeito. Interrumpía as súas vacacións, pero mantiña unha xuntanza co conselleiro de Política Territorial, Agustín Hernández. Pois ben, nesa xuntanza, ás 1:30 aproximadamente da tarde, en rolda de prensa xa, o alcalde estradense daba conta da súa satisfacción porque entendía receptivo o conselleiro sobre os grandes temas. Falaba, por exemplo, dun tema importante, a autovía a Santiago. La autovía, él me dice que en 14 meses debería de estar aprobado, aprobado xa o estudio informativo. Dice que, bueno, que é probable ao mellor que non sean capaces de... Pero, bueno, que ao mellor un mes de retraso, eso, pero que estará listo e que a idea da Consellería é incluso pois superpoñer algunhas actuacións de estudio de impacto ambiental, relación de proxecto, para cortar os plazos na medida do posible. Neste sentido, por lo tanto, o que me transmite o conselleiro é que en setiembre pensa ter digamos que o estudio do trazado listo, que nos vai a chamar para que Concello e Consellería estudiemos ese estudio antes de continuar a tramitación. E neso quedamos. E quero decir eso, que, bueno, desde a Consellería se me transmite que hai interés de agilizar este proceso de autovía. Eu lles transmito que é un dos proxectos moi importantes e unha vez que parece ser que xa a variante da estrada, que como sabedes se acaba de aprobar, era o último trámite necesario para a adjudicación desa obra, por lo tanto, sería conveniente que a autovía se axilice o máximo posible para que se poida conectar xa con esta variante. Ben, eu creo que hai que facer un resumen desta entrevista positivo. Temos a duda de que pasará cos solos industriales hasta que a Consellería presente o novo plan de solos industriales, pero é evidente que parece ser que este suelo industrial de momento se mantén a intención de sacarlo adiante nas circunstancias e a autovía, pois eu creo que a intención da Consellería tamén axilizarla no máximo posible.